Hola, sou Lara Ro, teño case 22 anos e levo xa 4 anos dedicándome a Instagram e a YouTube. Tras gañar hai 3 anos un concurso aquí no Centro Comercial Gran Vía de Vigo, convertinme na súa influencer. É certo que no meu ámbito profesional son moi organizada e tamén nas cousas da casa, pero hai unha parte da casa que se me resiste e necesito moita axuda. Edificio aquí en Pontareas, que a miña familia, e por aquí teño a Patria, miña nai. Hola. E o meu saquiño de mimos, Coco. Dende pequena sempre me gustou moito que me fixeran fotos, vídeos, e creo que por iso agora pois tamén disfruto tanto o meu traballo, que fago traballos como modelo e tamén son creadora de contido digital. Linde, que vos amoso a miña casa. Cando chegamos á casa xa sabemos quen manda aquí, xa temos a foto de Coco aquí na entrada, e o rei da casa. É o que manda ao final. Este é o salón, que como vedes é moi luminoso. Encántanos estar aquí con Coco, que é o meu filliño. Esta é a miña cociña, e por aquí teño a miña nai, que acaba de facer un biscoito de chocolate. De chocolate, verdad? De chocolate. Que é o que máis me gusta a mí, o meu favorito. Bueno, estamos aquí na miña habitación. Sabedes que é caótica, tanto armario, canapé, todo. Necesito un look para facer unhas fotos para o meu Instagram e non dou atopado nada. Necesito axuda inmediatamente para solucionar este caos. Hola, que tal? Esta miña nai, este coquiño. Ui, coquiño? Coco, é o rei da casa. Si, facemos ya moitísimas fotos, pero bueno, que o principal é a miña habitación. Coco. Que necesito que me axude xa. Sí, vente comigo, coquiño. Pois veña, imos ver, imos ver. Vale, a ver, non te asustes porque estou elixindo roupa para facer unhas fotos, chegoume moita roupa, está todo así por iso, vale? Madre mía. Pero bueno, realmente o problema está aquí. Isto. Estas son as chaquetas. Sí. Onde teño as chaquetas. Como e as chaquetas? Chaquetas, solamente abrigos. Solamente hai chaquetas? Sí, son chaquetas americanas, algunha blusa, pero moita blusa tampouco porque non teño sitio. E quero meter vestidos, pero os vestidos ao final metos aquí doblados. Porque se os teño que ter... Ui. Se os teño que ter en percha, non me entra todo. Eu penso que aquí o teu problema quizás é ese, que recibes moitísima roupa de marcas, de tendas, e o que tens que ir facendo é recibes e ti tens que ir retirando, de alguna maneira, porque claro, este é o armario, non hai máis. No, no este hai máis. É o armario. Sí. Bueno, despois tamén teño roupa no canapé. Ah. Porque, a ver, no canapé o que hago é meter roupa que non é de temporada. Por exemplo, agora roupa, pois, tops, metos aquí porque ocupan pouco, pero vestiditos de branco. Estos son tops. Tops, sí, que son de tops, facer, como que levo postos, de facer, sí. Ah, de día a día. Sí, sí. Son... Ay, bueno, isto está ao revés. Non pasa nada. Que son eu, que estou a probar as cousas e está ao revés. Mira, vou te enseñar millón. Sí, espera un momento, porque a mí gustame, claro, a ti gustache. Sí, pero a mí non me gusta moito que me fuchiquen. Aí, pues entonces temos un problema. Empecé a tocar todo, a sacarme a roupa de deporte, que pa que quero tanta. Empecé a me agobiar e foi en plan, mira, vaite. Veña. Non te asustes, eh. No, imos. Como dixen, pois aquí teño a roupa máis de verán, vestidos que agora, sabes que non hai moita festa, e teño todos os vestidos e pois cousiñas máis de verán, como estos tops xa con colores de verán. Nesta caixa teño todos os bikinis. Isto enviáramo tamén unha marca e sí. Non tuve ocasión de polo. Non tiveches ocasión? No. O non che gusta. Iso podemos descartalo, pero creo que é o único, eh? Ah, bueno, o resto... Eso saberemos. Non, porque no, claro, no. De abrigos, escoita, se non descartamos... No, por este teño pase. Podemos... No, abrigos seguro que no. Ah, abrigos pues... segurísimo, pero segurísimo que ningún. Ni un. Entón empezamos mal. Okay. O canapé é un mini rocho.
É un mini rocho onde imos botando, poñendo a roupa de tempada, bolsos, zapatos, apuntes... Se non descartamos abrigos de aquí, é totalmente imposible que eu poda ordenar nada. É que abrigos non vamos descartar ningún. Pois entón, encantada. No, pois vale. Encantada de coñecerte, pero é o meu traballo. Se non hai descarte de abrigos, comprendas que non podo ni meter unha man. Queremos tener un problema. Eu se saco eso, e mañán digo, ai, que ganas teño de por mes. Acórdome de ti? Sí, non. Todo mes, eh? Non. Má, podes vir? A ver, a mamá, que veña a mamá. A ver, hola, que pasou? A ver, que pasou aquí? A ver, que está dicindo Vanessa que non necesito toda esta roupa e que non me apoño. Si ela di que o pon todo e que o vai a por todo. A miña intención é que ti poidas colgar camisas aí. Fíxate o que che digo. Bueno, xa teño camisas. Algúna. Máximo é abrigo. Bueno, pois entonces, con que eu teño, a ver que podes facer. Bueno. Con que eu teño. Imos descartar. Ela pero por que teño? Claro, eu non quero descartar. Tens que enseñarlle a organizar de alguna maneira. Porque mira, bueno, Vanessa, te explico. Sí. Ela vai xa a Coco e necesita un modelito. Vais a comprar o pan, necesita outro modelito. Claro, eu non son tan minimalista. Entonces, vai pola tarde a tomar algo cos amigos. Isto, estar con isto xa. Porque ti eres unha persoa, eu son outra e somos diferentes. Eso sí, é verdade, totalmente diferente. Entonces, tío, mellor vas con esta chaqueta todo o día. É totalmente respetable. Sí, eu, faría eu. O mellor, cando ti te vayas da miña casa, xa me aburrín disto. E poñome esta, porque os cuadros son vermellos e me gusta máis. Hubo un momento que pensei que se iba a acabar, que Vanessa iba a darse por vencida, ou a miña filla que iba a abandonar, claro. Unha das dúas tiña que perder. A mí o que me importa é que temos que facer espazo no armario, que para eso chamasme a mí. Sí. E temos un problema aquí. O demais, impórtame un bledo se te cambias 5, 8, 10 ou sacas a Coco con aí non hai espacio. Aquí un sí que hai espacio. En outro pé outro diferente. Dame exactamente igual. Pois aí quero facer espacio. Entón, escoita, dende que somos nenos, non nos ensinan a ordenar. Ordenar non é coller a roupa, doblala e metela nun armario. Iso non é. Ordenar son 4 pasos básicos. Mira que ordenadiño teño. Sacamos, limpamos, descartamos e ordenamos. Iso é ordenar. Imos facer unha cousa que agora eu estou aí dando ya a cabeza. Ti descartas, eu asúdote, por exemplo, podes facer un sorteo coa roupa que descartes, eu non, 1, 2, 3, 4 lotes, eu asúdote no meu Instagram. Vale, sí. Vasme dicir que facemos coa prenda. Ti dísme, esta sí, esta non. Pero temos que ir descartando. Imos aproveitar e descartamos algunha das cousas que hai aquí, de acordo? Vale. Esto non. Esto non que? Esto non, esto se queda. Estas dúas a que van a liar, porque a miña filla é terca, non quere tirar nada. Eu levo anos intentando que vaya descartando roupa e non o consigo. E este tamén, porque este, o sea, poño moito. Vale. Este non, ben. Este é básico. Esta tamén. Esta tamén. Sí. Decíalle que iso no, que iso quería polo, que é un fondo de armario, ela erguerre que iso que no, que tiña que tiralo, que tiña que doalo, que tiña que regalalo. Vamos a ver. Calma. Mira, unha con etiqueta. Non. Trae. Non. Mira, este. Que antes dixeches que todo usaba. Porque este foi un regalo e non o puden usar todavía. Isto é moi flower power, pero... En serio, isto que é? Este descarta, la de ese non, venga. Imos poñer todo o que está no canapé dentro de caixas. Imos categorizar. Aquí está a roupa de verán. Alguna mezclouse que non é. Sí. Sí? O resto imos facendo por categorías. Bañadores, roupa, etc. Para telo aquí guardado nunhas caixas que están no canapé sempre, todas iguais, é o importante, se falamos de orden, se falamos de armonía, ti levantas e soamente tes as túas caixas iguais todas, etiquetadas, para que ti saibas o que tes dentro. ¿Sí? Vale. Cando hai cambio de tempada, xa sabes o que hai. E esta é a parte
que eu sí necesito que ti descartes, de verdade, porque vale. Senón, fíxate como é a cousa, como están colocadas as perchas, aquí. O sea, se eu descolgo, no, fíxate, eu quero que todo o mundo o vexa, que nin podo descolgalo. Sí. Descolgue o que descolgue, a prenda non cae. Ou va descartando, ou chegará un momento que pete. Mira o que estou facendo. Descolgue as prendas que descolgo, non caen. Entón, eu entendo. É que, sí, aquí esto, este, a que nunca na vida fixeches isto. No, no. Así, hasta poñemos a prenda aí en plan... ¡Ah! Ay, pero que aí estaban los trajes doblados. Todo, todo, sí, todo. Mira, que cae todo. O sea, cae directamente porque, claro, no, non hai outra maneira. Espera, espera, espera. Esta é a mellor forma, non? É aquelo de... Tranquila. Non se va a desfacer de nada. Sí, no, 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 de nada. No me vou desfacer de nada. No, no, no. Ay, madre. Vale, entón, agora, mira para aquí. Vale. No, no, dime, dime algo, por favor, porque non podes... A ver, parece moito porque son abrigos a bulta. No, non é. Mira por aquí, a ver. Parece non. Mira, parece bulta. Non. Pare... Non, non, non. Isto é unha excusa, porque estás horrorizada vendo a cantidade de cousas que tes aquí. Non podes coller. É moi complicado, non me gustou que me mandase sacar cousas, é moi complicado, agobiaime moito e non me gustou. Vale, este podemos sacar. Sí? En serio? Hombre, empezamos bien. Por un sí. Pero este non. Este non. Houve un momento un pouquiño aí contraído, finalmente entendeu que se non hai descarte, non podemos facer máis espazo. Que? Porque sí. O esforzo foi bastante. Pois que tal se vas descansar? Non asimilo, sí, sí. Ides descansar, eu termino con vale, a organización genial. E dentro sí. De nada os chamo, sí? Vale, genial. Vale. Pois veña. Venga, vamos a descansar. Chicas. Hola. ¿Qué tal? ¿Ya está? Sí. ¿Está listo? Mira que ben, cafeciño. Sí, faltame, claro. Falta che, ¿no? Sí, a verdade, un pouquiño cansada sí que estou. ¿Qué? Imos ver como quedou a cousa. Ganiñas vale. Hai, Sí, de ver como quedou. Va, veña. Me gusta un pouco aí... Va, la Lara. Vecina, pero bueno. Que todo está perfecto. Imos, aló. A bueno. Ver, a ver. Lara, o sea, como cambia a cousa, E Patricia. Está todo mal. Bueno. Primeiro de todo, o fixeches super ben. Gracias. Costou, costou, sí, costou. Pero fixéchelo fenomenal. Así que agora o resultado é este. Olé. Wow. Espazo temos, pero ollo, coidadiño, porque ti recibes roupa constantemente. Vale, pero fíxate o efecto das todas as perchas sí. Iguais é importantísimo cando falamos de orde. Aínda hai moito aquí, Vale? Pero, polo menos, non? Descolgamos e a roupa caese, non? Que é unha cousa importante. E aínda tes espazo. E de repente mirar esa armonía foi como, ah, que paz. Agora, imos ver o canapé. Veña, vamos. Madre mía. A ver que nos vamos a encontrar. Madre mía, madre mía. Veña. ¿Qué? ¿En serio? ¿Qué? Madre mía. ¿Qué te parece? Gústache. Sí. Flipando. É todo o espazo que temos aquí. Caixas, chicas. Todas iguais. Neste caso, brancas. Iguais significa orden, armonía. Imagina ter unha de cor vermello, outra amarela, roupa de verán, abrigos, que son moi de inverno, recordas que
decidemos si sí, pues poñelos aquí, etcétera. ¿De acuerdo? Ainda te salí, por supuesto, a tu cestiña de playa, ¿eh? Todo este espacio. Eso sí, no significa que ahora que tenemos aquí espacio, ¿no? Veña a meter cosas. Bueno, pero es un gusto mirar que se puede mover, sí, todo muy visual. Podes poñelas, te vas puxen así, sí, pero podes poñelas como ti queiras. Sí, ¿eh? O caso é que aquí tes todo, cando ti teñas que facer muy o cambio cómodo, de tempada, sí, non hai problema. Bueno, eu marcho, grazas por deixarme entrar na vosa casa e agora o máis importante é disfrutalo e mantelo. Espero que lembres cada vez que veña roupa, lembreste e digas, ai... Miradeito a ti. Sí, entran unha, dúas, sae unha. Sí? Vale, vamos intentar. O que eu non conseguín en anos, conseguístelo vos en medio día. Bueno, moitas gracias, Vanessa. Gracias a vos. Gracias. Adiós.